También esta mañana, en el marco de Xantar, se presentaba el sistema de recogida de vidrio que el Concello de Ourense pone en marcha en colaboración con la empresa Ecovidrio. Se trata de facilitar a los hosteleros el reciclaje de un material que siempre puede volver a utilizarse. Al mismo tiempo, se busca la concienciación de los visitantes del salón. O que persigue, como en todas as actividades que desenvolvemos desde a Concellería de Limpeza, unha mellor e correcta xestión dos nosos residuos, neste caso do vidro. O vidro é un material que debemos, que non debe ir no colector resto, e nisto debemos evitarlo continuamente, porque por un lado, si non vai no colector resto, pois é un diñeiro, un custe para o Concello de Ourense que se pode pois gastar noutras actividades, noutros temas, e ademais porque unha maior reciclase de vidro tamén repercute nun ingreso maior para o Concello de Ourense. Ademais de que a correcta xestión dos residuos, pois traballamos tamén pola sostibilidade do Concello de Ourense.